A peza que está na exposición é unha peza que pertence a unha serie que se titula Tan só unha mancha. Entón, é unha serie que primeiro traballo como solo traballar eu, que con materiais reciclados, que aproveitei que foi do meu propio Obradoiros, de xente que ao mellor me daba marcos vellos, dourados, como podes ver aquí. É a idea de cando a cousa que podemos ver nunha nube, non? Formas, pero neste caso que esas formas enmarcadas sempre nos remiten a unha paisaxe. En vez de pintala eu, sería aproveitar outro tipo de materiais dentro do azar, se podemos decir así. As cores realmente sí que remiten a outono, ou tamén ten que ver cas cores que utilizo ou que emprego eu noutros traballos, que son unhas cores moi terrosas, e dentro da exposición me parece que funciona moi ben. Un paisaxe sempre é algo abstracto, entonces penso que en combinación con outros paisaxes máis clásicos realmente funciona bastante mellor do que pensaba eu.